Os concellos de Caldas, Vilagarcía e Portas levan traballando dende o 2016 na construción da primeira vía verde de Galicia. Despois de anos de conversas e de diferentes desacordos entre as administracións implicadas, a Xunta de Galicia sumouse ao proxecto da vía verde do Salnés asinando un convenio de colaboración cos concellos. Convenio mediante o cal a Xunta de Galicia fai unha aportación de 200.000 euros para poñer o punto final ao que vai a ser a primeira vía verde de Galicia, que una 3 concellos e ademais é un exemplo de economía circular porque anteriormente era unha antigua vía do tren en desuso dende había moito tempo, pero non só iso, senón que era un lugar propicio para que se acabaran acumulando residuos. A firma do convenio tivo lugar en Portas. Para o alcalde da vila, a vía verde é unha oportunidade para dinamizar os concellos. Eu creo que vai ser importante para a comarca, tanto para Vilagarcía, Caldas como Portas, e vai dinamizar esta zona e, sobre todo, que se recupera un espacio que estaba un pouco perdido. Dende Vilagarcía destacaron a importancia desta vía verde de cara ao Xacobeo 2021, resaltando a beleza dos 10 km do percorrido. Ademais, creo que é un luxo, o percorrido é espectacular, temos dende a arquitectura fabril do século XIX ata o Pazo de Rubiáns en Vilagarcía, que ten uns xardíns de excelencia turística, polo tanto, animamos a todo o mundo a percorrer esta nova vía verde. O concelleiro de Caldas engadiu que é unha vía que van a gozar moito os amantes do senderismo, da bicicleta e dos cabalos. É espectacular para os amantes do senderismo, do deporte en xeral, bicicletas, rutas, a cabalo, etc. Vámoslo poder disfrutar, entendo que moi pronto. A conselleira asegurou que os traballos da súa competencia teñen de prazo límite para ser executados ata decembro, pero agarda que poidan estar rematados para o verán.